Boas noites, benvidos. Empezamos. Esta é a segunda charla sobre este tema. Trátase da Iglesia Católica, da participación da Iglesia Católica en este caso na ditadura e na postditadura. A min costame moito chamarlle democracia, por eso me quedo coa postditadura. Si sempre eu traio algo dun libro que dou para ler, porque eu, como sabedes, que non vexo, por eso traio o distintivo, non? Teño baixa visión. Este. Claro. Cando un non mira, ten que ter recursos. Sí. O recurso, se eu vou andando, non sei, vou a facer unha gestión a facenda, e digo, non, mira que eu non miro, non. Mírame pos ollos e dices, este tío está de cachondeo. Entonces, con un distintivo, pois non vexo. Non vexo, claro, non podo ler. Eu valome da tecnoloxía, que manejo, que aprendí a manejar na 11, claro, está, é un programa de voz no ordenador, que me permite escribir e ler, o teléfono tamén cunha aplicación para cegos, que é moito máis laborioso, porque non miras e tes que ir buscando co dedo para despois darlle co outro, pero, oye, hai que vivir, hai que salir adiante. Entón, para ler, eu teño unha telelupa, que cada vez vexo de máis menos, e vexo con máis dificultad. Entón, claro, cando veño vou a algún lado, acostumbro a traer un libro para ler algo que eu non podo ler. Por iso vos vou a invitar a un de vos nun momento determinado. Bien, o tema empezaría dicindo que a guerra terminou en abril do 39, pero a paz non chegou. Encheronse os campos de concentración, as cárceres, os hospitais, porque os hospitais falase moi pouco deles, os hospitais en realidad estaban cheos da guerra, pero despois os psiquiátricos, porque tanto nas cárceres como nos campos de concentración hai xente que desbarra. O triste do caso é que iban a parar as mans do maior carniceiro, o psiquiatra Vallejo Nájera. Este libro trata del. Vallejo Nájera, eu lembro oír falar de Vallejo Nájera e de López Ibor como os genios, non? Vallejo Nájera non está neste libro, pero non sei onde o teño, sei que o teño, o certificado que a petición que lle firma Franco para facer unha raza ibérica pura. Este que escribe isto, Eduardo González Duro, ten máis de un libro sobre isto. É psiquiatra, estaba en Puerto de Hierro, me figuro que agora estará jiennense, me figuro que agora estará xubilado. Este libro é un tesouro. Bueno, todos estes libros son tesouros, a pena é que vamos, estes libros non están na televisión, nin en ningún lado, así que ni siquiera a vista nas bibliotecas, son libros que hai que buscar. Bien, entonces, que se produce? Pois campos de concentración, máis campos de concentración, cárceres abarrotadas, e hospitales. Quen contribuye aquí na tortura? A Iglesia Católica. A Iglesia Católica está desde o primeiro momento en todo, pero aquí vai ter unha función fundamental. Casi é mellor antes que leades isto, porque entonces vamos a entendernos moito mellor. É unha páxina media. Quieto, onde estás? Aquí. Diredes que eu, desde que daquela ainda miraba algo, normalmente estes libros son agasallos das miñas fillas. Os reis e tal. As miñas fillas, eu teño 3 fillas. As miñas fillas xa me agasallaban, xa sabían o que eu quería. Entonces, eu o que facía, teño moitos libros así, que vou señalando para que, ainda que daquela miraba algo, me quedaba mellor, pero por se acaso un día miraba mal, entonces topalo xa con facilidade. Estou feliz. Sí, isto. Sí, isto máis iso. Bueno, quedan algo aquí, pero xa non é tan importante. Con eso Ata onde, entón? Sí, tira hasta aquí. En realidad habría que terminar aquí, pero seguramente cando
Seguramente cando cheguemos por aí xa falamos. Claro. Non perdas a marca, porque senón despois despisto. Cautivo el ejército republicano. Franco, en declaraciones hechas el 1 de enero de 1939 al periodista Manuel Aznar, había anunciado la puesta en práctica de una política de redención, de justicia y de engrandecimiento de España, para lo que previamente había que resolver el problema de la llamada delincuencia política. Dos preocupaciones igualmente serias han embargado siempre mi ánimo en este punto. Esto va entre comillas. De un lado, me interesa vivamente guardar la vida, redimir el espíritu de todos los españoles que sean capaces hoy y mañana de amar la patria, de trabajar y luchar por ella, de añadir un grano de arena al esfuerzo común. Son declaraciones de Franco, ¿no? De otro lado, no es posible, sin tomar precauciones, el devolver a la sociedad, como si dijéramos, a la circulación social, elementos dañinos, pervertidos, envenenados política y moralmente, porque su reingreso en la comunidad libre y normal de los españoles, sin más, representaría un peligro de corrupción y de contagio para todos, a la par que el fracaso histórico de la victoria alcanzada a costa de tanto sacrificio. Hasta ahí las declaraciones literales. El caudillo distinguía dos tipos de presos políticos. Comillas otra vez. Los que llamaríamos criminales empedernidos, sin posible redención dentro del orden humano, y los capaces de cierto arrepentimiento, los redimibles, los adaptables a la vida social del patriotismo. Fin de las comillas. En cuanto a los primeros, no debían regresar a la sociedad e incluso debían ser eliminados. Y con respecto a los segundos, había que disponer las cosas para hacer posible su redención por medio del trabajo. Pero ¿cómo distinguirlos? Para Franco, todos los soldados republicanos eran presuntamente rojos, por lo que debían ser capturados, retenidos y clasificados. Cuando se iba a ocupar Cataluña, se fueron preparando los campos de concentración necesarios para retener a todos los combatientes enemigos que iban a ser capturados. Tras la caída de Barcelona a finales de 1939 y la ocupación total de Cataluña un mes después, fue masiva la toma de prisioneros, pese al éxodo republicano a Francia. Según cifras oficiales, entre diciembre de 1938 y febrero de 1939 se hicieron 76.142 prisioneros, que se añadían a los 40.000 que se habían hecho en los inicios de la campaña catalana. Los que, sumados a los 31.000 prisioneros que aún quedaban provenientes de anteriores campañas y a los 91.000 encuadrados en los batallones de trabajadores, daban una cifra de 237.102 prisioneros en los campos de casi toda España. Los capturados en los dos primeros meses de 1939 fueron concentrados en nuevos campos de referencia: Horta, Puigcerdá, Musons, etc., hasta su evacuación a campos de segunda línea: Reus, Tarragona, Lérida, Cervera, etc., y después a los campos establecidos de Zaragoza o de Burgos, o a los establecidos en Galicia y en el norte de España. ¿Ya? Sí, sí, es suficiente. Bueno, clasificar. Quen clasificaba os presos? A Iglesia. E a Falange, pero sobre todo a Iglesia. Si non vamos a ver. O outro día leíamos aquí as consignas de Tomás Muniz de Pablos, antes das que puxera en marcha o cardenal Gomá no seu intercambio epistolar con Antonio García García, obispo de Tui, e Tomás Muniz de Pablos de Santiago. Tomás Muniz de Pablos, ao principio xa, pon unhas condicións oscuras de amenaza, é dicir, non dar certificados de boa conduta sin estar moi seguros, porque hai curas moi fáciles que os dan e tal, empeza a amenazalos. E dice que entonces pode actuar a lei militar e el mismo acojona. Iso ven a darme, porque eu, cando buscaba
o porqué do asesinato do meu pai, e, bueno, todos aqueles e tal. Unha das cousas que me enterei era a través da miña familia despois, non? E dos outros, que cando os detuveron, meu tío Higinio, que era o máis vello, foi falar con Cuervo, que era o jefe de prisións, general Cuervo. Entonces este díxolle, non hai problema, con un certificado del cura de la parroquia, pues ya está. El cura da parroquia negouse a dar o certificado de conducta. Dixo que non os conocía, non iban a misa. Meu pai, meu tío, aqueles eran socialistas. E eran os directivos da sociedade de agricultores, da Alcabre. Entón, todos aqueles, bueno, pois entraban dentro daquelas normas que establecera o general Mola, que xa, según Paul Preston, as puxera en circulación no mes de abril, que era, se tendrá en cuenta que la acción ha de ser extremadamente violenta para controlar al enemigo que es fuerte y bien organizado. Desde luego serán detenidos todos los directivos de partidos políticos, sociedades y sindicatos no afectos al movimiento para cortar toda acción de resistencia o huelga. Parlamentar jamás. Tenemos que crear, no, esta guerra tiene que terminar con la guerra con los enemigos de España. Tenemos que crear un clima de terror y violencia sin que nos tiemble el pulso, eliminando sin escrúpulo ni vacilación a todos los que nos piensen como nosotros. A todos los del Frente Popular, conocidos o escondidos, deben ser fusilados. O que ven dicindo Tomás Muniz de Pablos, o arcebispo de Santiago, é prácticamente isto. E dice, eliminar sin piedad. O sea, a cúpula da Iglesia está comprometida desde o primeirísimo momento. E polo que se ve, está desde o momento en que a República pois sacou a súa Constitución. Que pasa entonces a continuación do que fala aquí? Os campos de concentración. Temos un exemplo daqui na ría de Vigo, que é San Simón, por donde pasaron entre o 36 e o 43 preto de 6.000 homes, donde hubo homes, rapaces de 16 anos, como Barros e máis algúns outros, Barros desde Borrodondela, e homes de 78. Coller o libro de Amoedo, e máis o seu compañeiro, o amigo Gil, sobre San Simón, e mirar aquelas bases de datos, a terra, non? Entonces, claro, que pasa? En eses lugares de represión, quen dominaba? Un cura. É tristemente famoso Petronilo Nieto, conocido polo padre Nieto. Eu anduve buscando unha fotografía del en Impa Dios, porque non aparece por ningún lado. A de Reisiño, sí, a de Reisiño está, pero o Petronilo Nieto non aparece por ningún lado. Entón, Petronilo Nieto, aquel libro que ademais teñen un vídeo, Aillados, de Antón Caeiro, e máis Juan González, o que agora é alcalde de Nigrán. O que van relatando é, bueno, o tratamento, non? A ver, hijos de la pasionaria, coger una silla y sentarse en el suelo, me decía. El quinto mandamiento, ¿y crees que tal? No, es que no es matar, es sacar las malas hierbas, lo dice el Evangelio. Estamos haciendo una obra de recuperación del terreno. O sea, disparate de ese tipo, ¿no? Un que le pegaran un tiro, non sei que, co bastón, outro tirita que aún respira. Bueno, pois ese animal, ese bruto, bueno, hai outras historias con ele aquí cando fusilaban no Castro, ¿no? De que un tipo que non se quería confesar, e dixolle, bueno, pois o día seguinte, cando chegou aí, diante do día que quería confesar, e co paraguas quería lle zumbar, tuveron que os soldados protegeron o que iba a ser fusilado. Cuestións destas da Iglesia, pois hai cantidad. Hai unha cousa que, bueno, sí, hubo curas vos, vale. Hubo curas que se saltaron as normas que lle impoñeran, incluso con risco da súa vida, e diso témolo no País Vasco. E temos que dentro de toda esa cúpula, pois hubo dous obispos, un creo que era arzobispo, Vidario Barraquer, que era o obispo de Tarragona, e Mujica, que era o obispo do País Vasco, porque o País Vasco entón solamente tiña un obispo. Despois entonces foi cando puxeron un en cada provincia. Eses dous homes morreron no exilio, pero no País Vasco foi tan encarnizada
a barbaridade. Hai un cura que ten un libro que lle axudeu a presentalo, isto de Forangandel, un cura moi documentado o libro, titúlase Consejos de guerra contra del clero vasco, ¿no? Bueno, é tremendo o que fixeron ali. Entonces, hubo curas que resistiron dunha forma ou doutra, hubo curas masacrados, pero a cúpula da Iglesia, desde o Papa, falamos de Pío XII, ¿no? El Papa de Hitler, falábamos aquí outro día del, ¿no? Pero que, claro, Pío XII reinou hasta outubro de 1958, que foi cando morreu, ¿no? Entón foi cando el se apoiaban todos os desatinos, o de Cruzada, pois el apoiou, ¿no? Salida, non sei se de Omá ou de outro deste de Plai Daniel, que era o obispo de Salamanca daquela. Entonces, volvemos, nestes campos de concentración, nestes sitios donde morría xente a pasto, morría, claro, San Simón, estar ali un día de sol e tal, no Brán, cojonudo. Estar un día de negua ali no inverno, ou de norte, vento do norte e tal, ali non é terrible. O frío é terrible, mais a fame, a miseria, o desprecio, todo encima deles, pois a xente, claro, morría de mala maneira. Tiñan normalmente 10 cada día a Vigo, ¿no? A enterrar, tanto en Pereiró como en Lavadores. Bueno, hai toda unha historia aí que non me meto nela precisamente porque o que quero é falar da Iglesia. Eu topo, hai varios libros, topo moitas cousas da Iglesia, pero a min o que me falta é mirar eso, a Iglesia como elemento torturador. E ademais, aproveitándose de todo, tendo en conta que non é o mismo, para min, a tortura que podía facer un falangista, os falangistas e tal, que falaban desde o humano, pero eles ademais falaban do divino, vendían redención, estaban máis alá, e resulta que mataban impunemente os da CO. Hai 2 ou 3 anos morreu aquí en Teis, no sitio este dos Cianos, morreu un cura que estuvo en Teis moitos anos, Don Serafín. Don Aire. Era Don Aire. Don Serafín. Non era Don Aire. Don Aire. No, Don Aire era o jefe da tribu. No, Don Serafín fora cura de Teis, era o que estaba no cementerio. Era un gran cantor, cantaba nos funerales, ¿no? E sobre todo cando tiña un par de tintos de máis era hostia, ¿no? Bueno, pois Don Serafín, que morreu con 100 anos, ano antes ou cousa así, un cuñado meu, estando ali, conocía, porque de Teis tamén conocía, e tocoulle isto, ¿no? E sabes o que lle dixo a Don Serafín? Aí está ahora. Le estuvo moi bien, eso sabía que matarlos, porque eran comunistas. E nun libro se titula Un cesto de mazáns, hai un caso tamén de aquí na Cañiza, donde tamén prenden un maestro non sei que, tal, van, piden, tal, e o cura certifica de que hai que matalo porque é comunista. O sea, non mataban precisamente porque, non sei, fora negro ou blanco. A consigna era o exterminio. Tenemos que exterminar a todos los que no piensen como nosotros. E claro, si esas personas que non pensaban igual tiñan liderazgo, entonces non tiñan salvación, non había remedio para él. E vímonos aquí a clasificación. Prenden a todos, empezan a clasificar. Unha das obligacións era isto, como decía o cardenal Gomá neste intercambio epistolar a estes outros, dicíalle, entre outras cousas, a todos los que están en capilla hai que confesarlos, porque ya que ellos hicieron todo lo posible para que los maten, nosotros tenemos que salvarle el alma. Cojonudo. Que pasaba cando alguén estaba en capilla? Pois que normalmente quería escribir unha carta ou algo, non? Que cartas salían? Aquelas que, como por exemplo o pai dos Álvarez Blázquez, non? Non me acordo o nombre del Álvarez Limeses, o apellido.
como se chamaba o fillo máis vello, o médico. Bueno, entra un pouco... Álvaro. Emilio. Álvaro. Emilio. No, o máis vello, o médico, non era, morreu outro fillo, o fillo dese médico morreu hai pouco, tamén cardiólogo con o mesmo... Álvaro non era. Álvaro. Sí, Álvaro. O abuelo deses... Era Álvaro, non se chamaba Álvaro. O de Álvaro, sí, vamos a ver. O abuelo de Pepe Cácamo, José María Álvarez Blázquez, o abuelo, era médico en Tui, Darío Alba de Limeses, Darío. Darío. Darío era un home católico, era de acción católica, amigo, pero era afín a República. Entonces eso condenouno. Vamos, isto xuizo sumario e pena de morte. Claro, pero que pasa? Que a carta deste home a súa muller, a familia, muero feliz, voy a estar con Dios, e tal, era profundamente católico, como Alexandre Bóveda, non? Entón, pero claro, se unha carta o que poñía era hai que vengarse ou tal e tal, nin de coña, pero que é outra cousa, para que fixeran unha carta había que confesarse, e senón non había posibilidade de cartas. Como había posibilidade, como saliron algunhas cartas desas? Hai un libro moi bo desas de Alonso Montero, hai cartas aí de la hostia. Como salían? Porque hubo curas con humanidade que, aínda que non confesara, el collía a carta, era capaz de pasarlo nun momento determinado a familia. Pero senón, os curas eran precisamente ese filtro. Por tanto, temos a unha iglesia que está seguindo as directrices de exterminar a todos os que non piensen como nosotros. Que pasaba nos hospitales coas monxas? Que trato tiñan as mulleres e os homes diferenciado? Pois enorme, claro. O outro era irrecuperable, e o irrecuperable na clasificación se iba a tomar por saco. Que pasou nas cárceles de Ventas e nas cárceles coas mulleres que tiñan fillos? Fillos sacaron. Hai un libro de Dulce Chacón, que La voz dormida, que era un libro tamén que dos que se debían de ler con frecuencia. E ven a dar moito o da voz dormida con outro que fai uns anos, cando Iñaki Gabilondo estaba pola mañán na radio, na SER, había outro xornalista que estaba con el, Isaías La Fuente, me parece que era. Entonces empezaron na radio a anunciar aquelas persoas que tuveran cartas de última hora e tal, pois entregou eso e fixeron un libro. Nese libro hai unha carta resumida que eu tuve a ocasión de ter na man e leela no primeiro congreso de memoria en Valladolid no ano 2002. Vamos ali 2 días e unha señora que estaba ali, a miña edad, unha señora pois iba a presentar a súa carta porque era esa. Resulta que o pai xa o mataron e a nai estaba na cárcel de Ventas con 2 crías, unha de 4 anos e unha de 2, me parece, unha cousa así. Entonces, claro, como estaba condenada a morte, antes de entrar en capilla, escribiulle unha carta para entregarlle as nenas a unha irmán. A carta é increíble, é dunha resignación humana e ao mesmo tempo dándolle os detalles das nenas, como eran, o cuidado para peinalas, que non sei que. Bueno, pois aquela señora estaba, Vicens Navarro, en eses 2 días pasou por ali Rosa Regás, pasou por ali Carme Chacón, pasou tamén Vicens Navarro, en fin, algúns politólogos de moito fuste, non? Entón, a señora, pois, iba a ler, non foi capaz, foi un mar de vaguas, non? E despois, ao xantar, ela estaba enfrente de min e ten unha carta para ler. Eu pude ler aquela carta nun papel xa descolorido, pero dunha emoción tremenda. E por outra parte, había ali dúas irmáns de León, que un era, bueno, gracias a Dios, e tal, e ya perdoné, non sei que, e outra,
que viu de Francia, porque non resistiu e tal, e marchou para Francia. Viu de Francia, esa muller tiña moi claro o que había que facer, no? Que pedir justicia e tal, no? Por eso que dentro de todo isto estaba sempre a Iglesia. Calquer cousa, calquer paso, calquer movimiento, calquer control, había que darse conta que cando se empezaron a facer as valoracións dos mestres, era en cada provincia había un censor destos, ¿no? Entonces había que rendirle, os concellos tiñan que pasarle a información. Entonces a información pasaba ya o cura, o alcalde e a Guardia Civil. Claro, nunha cidade pois eran os alcaldes de barrio e tal, non? Hai cartas tamén, hai un libro tamén que recolle isto, hai cartas onde, hai un libro boísimo, de Lucio Martínez Pereda, un historiador. Eu non conozco personalmente a Lucio. Ten dous libros, un das festas que se facían en Vigo cando se tomaba algún pueblo, algunha ciudad, e ten este outro que é Medo a non sei que na retaguardia. Pois este libro trae como se fixo ese traballo e quen eran os personaxes. E un dos personaxes que ademais xa censurou as bibliotecas foi Xosé Filgueira Valverde, xuntamente con un coengo chamado Antonio García Conde. No mes de diciembre do 36 estaban expurgando xa as bibliotecas para despois facer un acto ceremonial de queimar os libros, non? Co obispo enfrente. Calquer función que había tal, estaba sempre o cura, o obispo e a autoridade. Estaban sempre. Hai unha fotografía por aquí que hai un comandante, ou non conozco, como non foi a Biblia, non conozco as graduacións. Rodilla en terra, dedicándolle o anel ao nuncio do Papa Antonioni. Debe estar pasando por aí. O sea, cousas que dices, tío, pero que é posible? Dunha repugnancia tremenda, extrema. Si vamos continuando no tema, pois a sociedade quedou completamente metida, encaixonada aí, porque despois, como se miraban procesións multitudinarias e tal, quen non iba? Desde o momento en que hai unha clasificación da xente, e uns xa os mandaron para casa porque era demasiado, pero completamente vixiados, encomendados ás autoridades. Hai outro libro que se titula Toda España era unha cárcel. Está que cando despois do cura e máis o home de falange ou a muller facían un traballo de formación da persona, cando xa sabía rezar, xa podía ser un home útil para a sociedade, tal e como se... moi clarificador isto daqui, non? O sea, a partir de aquí podes aclarar moitas cousas. Entonces mandaban ao pueblo. Primeiro chamaban ao pueblo e dicían ao alcalde, no, o fulano, vámoslo soltar, vai para aí. E había dúas posibilidades, a que o alcalde dixera, non quero. Entonces desterrábase para outro lado. Ou que, bueno, pois mándamo para cá. Entonces daban unha libreta, tanto nun caso como no outro, e 6 pesetas. En esa libreta el iba encomendado a ese grupo. O alcalde, había unha troika, que era o alcalde, unha muller de falange e a Guardia Civil. Entonces determinaban, valoraban o pensión e dicen, bueno, pois este tío entonces fulano ten aí un campo sin traballar, válelle, veña, fulano, aí tes un xornaleiro. Pero este tío tiña que ter o control de que se cumplía coas normas que establecidas. É dicir, ser católico, practicante, procesións, misa dominical, tal, comulgar unha vez ao ano, eso. Que o tío non cumplía, a cadea outra vez. Entón, con ese... Hai un caso en ese libro, en Requena, en Valencia, hai un home que está preso e, bueno, terminan por mandalo, admíteno.
E a muller tiña un café, tiña un café que era do que vivía. E tiñan, bueno, vivía no piso, tiñan ese café abaixo. Joder, pero o alcalde mirou que, coño, que ben vive eso. Ah, non. Unha circular, dejen la casa 6 horas para dejar la casa porque hace falta para o subsidio social. Fora. O sea, as cousas máis drásticas, rotundas, e tal. E a Iglesia sempre metida nese tallo. E claro, poñámonos, vos non conocestes as Tres Gracias aquí en Vigo, algo que implantara Reisiño, non? E as Tres Gracias do Nazareno, en San Francisco, pois iban a rezarlle, a pedirlle, non sei que lle pedían ao Nazareno, Tres Gracias, que non sei que era. E a día, eu traballaba na casa de Vieira, abaixo, non? E salíamos 7:30 de traballar, viñas por aí por arriba, e a cola chegaba ao Olivo. O Olivo. E mirabas aí a xente de corbata dos comercios e tal, las devoción tal, o día seguinte na prensa, pero claro, ti daquela non te dabas conta, claro, non vivías isto. A medida que se van pasando os anos e vas interesando, te vas mirando, vas aprendendo, vas falando, e colles as vivencias da túa vida e, hostia, ti ponte aí, non sei, o comerciante que tiña que era falangista, porque ademais moitos eran falangistas de corazón e outros lle quedaban a remedio, como os conserveiros, non? Entón, claro, se estaba o jefe, como non iban a estar eles? Pois seguramente outro día non traballaban. Ou sea, ese arrastre da xente, esa perversidade co outro mundo, co outro lado, coa promesa de non sei que, co medo co inferno, co premio do ceo e tal, a Iglesia foi unha auténtica tortura. E paso porque senón non nos dá tempo. Posguerra, digo, dictadura. Entendíase que na postditadura, según a Constitución, España é un país laico, un eufemismo de aconfesional, laico. Había o compromiso en un principio, recordo moi ben, de que a Iglesia, ao cabo de 2 anos, iba a valerse por sí mesma. A Iglesia cada vez ten máis poder. A Iglesia cada vez foi arañando aquí, ali, alá no outro lado, e chegou a facerse incluso no ano 2006, creo que foi, dona da mezquita de Córdoba. Eu estuve ali, non sei, debe haber 8 anos ou 6 anos ou cousa así, recordo que a entrada eran de 8 euros. Pero bueno, según me dixeron ali, me enterei que cobraba a Iglesia, pero o mantenimiento e tal que era da público, non? Non sei se do Estado ou do que fora. Eles fan caixa. Vamos, a Iglesia, por outro lado, a Iglesia facendo campañas en contra das leis establecidas democráticamente, como foi do aborto, de calquera outra cousa, non? Estaba Rouco Varela ao frente do negocio sempre, non? E diceste, bueno, pero como carallo é posible isto? Como se pode entender que estemos andando de novo para atrás, que os curas, o obispo e tal, volvan a ter unha preponderancia por arriba da... Por exemplo, temos en Vigo. Abel Caballero dixo públicamente, ademais na prensa, na radio, que el pactou co obispo o quitar das iglesias as letras, o nombre de José Antonio siga aí, e deixar a Cruz do Castro. Pacta coa Iglesia. Pero que é hostia a Iglesia? Ten dereito de pernada? Entón, como é posible que cheguemos despois xa de tantos anos en estas circunstancias? Que son as dúas cousas que eu, vai rematando despois, en fin, podemos ir falando do tema ou de algo semellante. Como é posible que despois de tantos anos de gobernos teóricamente socialistas, cada vez vayamos a peor? Socialistas indo a Roma a fábrica de curas, non? Curas asesinados que levaron os altares, Boitila sobre todo, e veña, aí vai
vamos, o gobierno socialista en representación ali. Noutras a reina con non sei quen, pero que coño é isto? Como podemos soportar un concordato do ano 53 mellorado despois aínda por Felipe González? Como non se denuncia ese concordato? Como non se paga o IBI? Como a Iglesia non paga o IBI? Nalgún sitio sí, aquí non, porque según Caballero dice que o que aporta a Iglesia é moito máis. Como a posición que hai non lle di plante usted en riba da mesa os valores, canto de aquí e canto de alá? Non, todo o mundo achanta. Hai un problema na sociedade, polo menos eu son desa idea. Hai un problema que sociolóxicamente España é franquista, pero vamos, eu que me meto a veces nas redes sociales, que teño un serio problema para iso, porque non miro ben e tal, pero non, os temas de Iglesia son, cuidado, completamente intocables. O caso é que hai outra cousa, non? Miras que as esquelas, a min morreu un amigo fai 2 anos e medio da miña edad, tiña un cáncer de pulmón, eu visitado todas as semanas, e, bueno, chegou un momento que me dixo, non quero máis quimio, porque isto nada, bueno. Estou con el, ven a muller tamén, estamos falando, e dime, véndoche 4 bocas, eu xa sabía por onde viña, e eu pago para comer unha, chégame, cara. Non, no cementerio, non quero, teño 2. Non, é que a min como me van a incinerar, porque quero que me incineren, e despois que me boten aí no campo e tal, e a muller, non, bueno, home, tal, que iso, tal, que me incineren. E non quero cura, non quero ningún acto religioso. Dalí a 15 días morre, e hai cruz, misa no tanatorio, misa despois tal, e ao cabo do ano outra vez funeral. Non caes para atrás, o sea, eu non son capaz de entender